A 62ª edición da Feira do Viño do Ribeiro, celebrada entre o xoves 1 de maio e o domingo 4 en Ribadavia, pechou as súas portas cun balance moi positivo por parte da organización. A pesar das condicións meteorolóxicas adversas, con choiva e treboadas nalgúns momentos, a feira volveu a traer arredor de 15.000 visitantes. Ademais, melloraron as vendas con respecto da edición anterior. O éxito da feira non se debeu únicamente ao viño. Actividades paralelas como show cookings, as rutas en bus do viño ou os espazos gastronómicos contribuíron a dinamizar o recinto e a ofrecer unha experiencia completa aos asistentes. Durante os 4 días organizáronse 4 catas comentadas con expertos sommeliers, 6 obradoiros de cociña con recoñecidos chefs, nas que, por suposto, o protagonista era o viño do Ribeiro para as elaboracións ou maridaxes. Ademais, o IESO Ribeiro participou facendo unha presentación de balde e por medio do persoal docente do grao medio de aceites de oliva e viños e o grao superior de vitivinicultura. Con este balance, a feira reafirma o seu papel como escaparate esencial para a promoción dun dos viños con máis tradición de Galicia e como motor de dinamización económica e turística para Ribadavia e a súa comarca.